Pois lamentar o que sucedeu nese pleno de investidura, xa se argumentou aquí os motivos. O que é importante, Nava, é que ti estás permitindo con ese tipo de actitudes, que permitir o repris, permitir os insultos no salón de plenos, metendo no goberno ao concelleiro de Independentes Pontareas. Este goberno non está aquí polo noso voto, nunca estará aquí polo noso voto. Nos votamos claramente para que houbera unha alternativa, para que o Partido Popular non nos fixera retroceder 20, 30, 40, 50 anos atrás, para que voltaran os peores tempos da democracia e non da democracia, e desgraciadamente están aquí. Si por Pontareas en Común este goberno non estará. E así o decimos claramente a oposición, así o decimos ao grupo ACIP, que foi a forza que impediu que Cristina Fernández seguise sendo hoxe alcaldesa de Pontareas e non ter que ter esta realidade no noso goberno. Nos vamos a votar a favor da reprobación, vamos a votar a favor da reprobación do concelleiro e vamos a votar a favor da reprobación da alcaldesa, porque consideramos que a cidadanía merece algo máis.